Xa están aquí. Unha nova forma de crime organizado estáse asentando en España. Factores como a presión exercida polo goberno de Donald Trump no Caribe ou por Nayib Bukele no Salvador fan que as bandas busquen unha alternativa ao outro lado do Atlántico. Chegan cunha nova forma de actuar que destaca por unha violencia extrema, pero que segue ligada a vellas eivas como o narcotráfico. Como proba, un dos casos máis recentes, a primeira célula do Tren de Aragua no país. Estamos muy atentos a futuros elementos que puedan aterrizar en España debido a dos motivos, principalmente la presión policial a la que son sometidos tanto en Sudamérica como en Estados Unidos, y también a la facilidad que tienen por ser de origen venezolano para, digamos, integrarse culturalmente en España. Desde Venezuela, o Tren de Aragua é unha das últimas bandas en desembarcar en España, dedicada ao narcotráfico, á trata de persoas, á prostitución e con casos de extorsión e secuestros na súa folla de servizos, está considerada unha organización terrorista polos Estados Unidos. O presidente norteamericano Donald Trump xustifica os bombardeos ás supostas narcolanchas no Caribe na súa persecución a esta banda criminal. Na detención da primeira célula instalada en España era detida tamén unha persoa en Galicia, un suposto xamán do Porto do Son. As novas bandas criminais, tanto latinas como chegadas desde o leste de Europa, son cada vez máis bandas paramilitares. Y ahora nos aparecen este tipo de organizaciones con gran estructura, una estructura militar, que son capaces, pues efectivamente, no solo de controlar el transporte, de controlar la distribución en toda Europa, sino que controlar las plantaciones y los laboratorios en los lugares de producción. Pola súa brutalidade destaca o cártel Jalisco Nueva Generación, os últimos en caer. De orixe mexicana, os seus adestramentos inclúen a tortura ou o canibalismo. Está considerada unha das organizacións máis destacadas no panorama do crime mundial, despois de arrebatarlle o control do tráfico de drogas ao cártel de Sinaloa. Hai escasos días era desarticulada a súa primeira célula en España. Foron detidos obxectivos da Axencia Antinarcóticos dos Estados Unidos e da Camorra italiana. Apresáronse preto de 2 toneladas de cocaína. Caeron, a pesar de actuar cunha prudencia extrema dunha seguridade na que invisten as novas bandas. Contaban con unas medidas de seguridad pues, de alto nivel, como circuitos cerrados de televisión, no tenían contactos entre ellos apenas, entonces era muy difícil para ellos, les daba mucha seguridad y complicaba la investigación para las unidades policiales. Tenía tantas medidas de seguridad que cada 3 o 4 meses cambiaban a todo el personal que trabajaba dentro de lo que era la estructura de las naves y de las caletas, como decimos nosotros. Una gran parte de ese dinero lo reinviertan en proporcionar seguridad y grandes estructuras económicas. A posición xeográfica de España como porta de entrada a Europa é un reclamo para que o crime organizado a nivel global atope aquí a súa mesa de operacións. España, Galicia y la zona sur es una de las vías de entrada de la cocaína a Europa. As bandas ven a Península Ibérica como unha plataforma desde a que distribuir a droga ao resto do vello continente. As bandas criminais colocan a Galicia no primeiro chanzo desa cadea de distribución. Na orografía do noso país, cunha costa recortada agochada a miradas alleas, atopan o hábitat perfecto. Nos últimos anos comezaron a enviar a droga en submarinos de fabricación propia, nos que os narcos non dubidan en xogaren a vida no Atlántico. Están dotados de gran tecnología, mecánicamente han mejorado mucho, vienen con motores diésel, incluso se está hablando ahora de motores eléctricos. A raíz das últimas detencións constátase que as novas bandas do crime organizado integran estruturas supranacionais que buscan expandirse en Europa. Galicia, como porta de entrada no continente, xoga un papel fundamental para facerlle fronte.